momento é un recurso que temos que aproveitar. Permite a xeración de enerxía eléctrica de base renovable e vai formar parte da solución a un problema significativo que temos que enfrontarnos xa non a medio, senón a curto plazo, que é o cambio climático. Bueno, dentro de la ley de cambio climático, transición energética que ha aprobado el gobierno el año pasado, uno de los objetivos que se ha marcado es el que el 70% de la generación de la energía del mercado eléctrico pues sea a partir de energías de origen renovable. Para a implantación dun parque eólico é necesario varios aspectos. O primeiro deles é que exista recurso eólico. Nos sitios onde existe recurso eólico, o seguinte que hai que facer é comprobar se existen restriccións legais, administrativas ou de tipo ambiental. A toma en consideración dos valores do medio natural á hora de implantación dun proxecto parten dunha revisión das restriccións administrativas, espacios naturais protexidos, outras figuras de protección, especies ameazadas, plans de protección, e adicionalmente sobre a base de traballos de campo que determinan a calidade ambiental do lugar onde nos vamos a implantar. Gústanos que a modernidade das novas enerxías renovables podan seguir e permitir a convivencia coa tradición e co uso do terreo por parte dos veciños e que podan seguir traballando as leiras, que podan seguir traendo o gando, igual que o facían antes, e que esa convivencia sexa amigable, non? O terreo non deixa de ser deles, non? Aquí o que se establece é un contrato de arrendamento donde o terreo sigue sendo en todo momento dos propietarios, e se nun futuro, cando se cesa a vida útil do parque, seguirá sendo deles e poderán aproveitar como eles consideren. Estableces unhas relacións persoais coa xente, no meu caso, a min gústame o trato coas persoas e gústame contribuir a que melloren a súa situación e a que se mellore, sobre todo, a vida no rural. E creo que estes proxectos contribúen a iso. Nós queremos falar de igual a igual, queremos entender cales son as preocupacións que ten os que serán os nosos veciños. Queremos incorporar esas necesidades no proxecto, facer proxectos nos que todos gañemos, que se afronte este proxecto como unha oportunidade, que xeneren valor compartido co territorio e coa veciñanza. Agora estou jubilado. Isto dos eólicos, a nos venos ben porque o monte onde está non dá planta ninguna, aí é no alto. Xa non o tiñades plantado? Non estaba plantado nada. Estaba así como está. É unha transformación a nivel de lugar porque parte dos ingresos son revertidos en eso. Pois, por contarche algo, nós temos unha casa, un local social, que non podía ser con recursos. O monte, o noso monte, podese ver, non é un monte superproductivo. O Parque Eólicos foi un revulsivo no monte, é dicir, un revulsivo porque eu recordo cando se montou o parque non había nada, é dicir, non había nada. As pistas que chamamos ou viales principais arrancaron a raíz deso. Porque o único que generan é riqueza para o sitio onde se montan. Que en moitos sitios, se les falan xe de quitarlos, pois creo que seria para todas as comunidades un gran disgusto. Porque se están facendo moitas cousas na comunidade a favor dos cartos que genera o parque eólico. Porque tiñamos un contrato con a Turia dunha torre de medición eólica, entre algo que aportaron outras comunidades, algo que aportou o contrato ese que tiñamos, pois temos unha iglesia bonita hoxe.
unha parte moi importante da investigación que se fai hoxe en día en arqueoloxía está vinculada cos proxectos de execución dos parques eólicos. De feito, nos últimos anos, coa proliferación deste tipo de obras, estánse levando cada vez máis estudios de impacto cultural que están aportando eso, moitísimos novos xacementos que ata este momento non eran coñecidos. Entón, nestes momentos é unha contribución moi, moi importante. Un proyecto renovable es una oportunidad. Significa que tiene que ser compatible tanto la sostenibilidad como todos los intereses que puedan existir, ¿no?, alrededor de estos emplazamientos. Así es como Naturgy genera un valor compartido. En el sector de los parques eólicos, Galicia ha sido pionera y ha permitido tener una cantera de profesionales con un alto nivel técnico, con un alto valor añadido y ahora con esta ley de transición energética lo que permite es que todo ese personal cualificado que ha estado trabajando internacionalmente en proyectos en el exterior pueda volver a Galicia y podamos reclutar a nuestra gente. Entre directos e indirectos, sí, unas 40 personas más o menos. Sí, porque el tema es que se genera mucho puesto indirecto también. O sea, sí, repercute en la zona también, porque las plantas de hormigón, todos los aportes de materiales. Sí, y ayuda mucho al tejido empresarial de la zona. De proximidad siempre. Sí. Tratamos también siempre de que sean empresas de proximidad. Sí. A mí parece-me que trae moitos beneficios porque eu, como comentaba antes, cando veñen para aquí, pois ven unha empresa, ven outra, veñen traballar, xa non é solamente Naturgy, senón todo o que trae atrás, que é cousa que é bom para un pueblo. Si agora volvemos a hablar con a xente que nos ha dejado instalado máquinas en sus fincas, nos volverían a dejar. Sí, nos volverían a dejar, sí, sí. Sin duda, ¿no? Cando ves un parque pues, traballando, sabes que, bueno, que é unha enerxía limpa, que sabes que non contamina, e formar parte de iso, pues, é bo. Pero a xente que viveu aquí se aproveitaba de enerxías renovables, ¿eh? Aproveitaban a auga dos ríos, aproveitaban o aire, o vento, e aproveitaban tamén a propia forza muscular, que é unha enerxía renovable, non? E non nos esquezamos eso. Os galegos somos enerxía renovable dende o paleolítico, ¿eh?